Estamos esta tarde aquí, para dar a coñecer a Asociación Memoria, Verdade e Xustiza. Por agora, un pequeno grupo de activistas de base que pretende poñer luz sobre o que fixo o xenocidio franquista na Galiza. Hoxe é 8 de maio de 2025 e convidamos-vos a este encontro para lembrar os últimos veciños de Vigo asasinados polo franquismo. Moncho Reboiras Noia, asesinado pola policía o 12 de agosto de 1975, aos 25 anos, en Ferrol. Xosé Humberto Baena Alonso, asesinado o 27 de setembro de 1975, aos 24 anos, nun pelotón de fusilamento en Madrid. Xosé Luis Sánchez Bravo Solla, asesinado o 27 de setembro de 1975, aos 21 anos, nun pelotón de fusilamento tamén en Madrid. Pasaran 50 anos, mas non vimos falar do pasado. Estamos a falar do presente. O pasado de decembro, hai uns meses, organizaba esta mesma asociación, neste mesmo espazo, a asociación ainda prácticamente recén nacida, un evento para lembrar os crimes do franquismo no ano 36, prácticamente despois do golpe, nesta comarca en concreto, en Vigo. Probablemente moitas de vos estabais aquí ese día tamén. Pois nese evento falou o escritor Xurxo Martínez e comentaba que a memoria son os vídeos do presente, que a memoria non é cousa do pasado. A memoria é a materia prima coa que entendemos o mundo e desde onde nos relacionamos cada día. A memoria é o que aprendemos e o que somos. Por iso, o traballo de facer memoria non ten a ver con revisar no pasado, nin con desenterrar o que está enterrado. O traballo de memoria ten que ver co de hoxe, coa terra que fertiliza cada día e do que se nutre o ciclo da vida. E xo contou mellor o poeta Lorenzo Varela cando escreveu: aramos sobre os mortos nesta terra e o noso pan ten un sabor de osos familiares, irmáns. Damos paso, para comezar, ao presidente da Memoria, Verdade e Xustiza, Xavier Moreda, acompañado da xunta directiva, que son Telmo Varela, Suso Vázquez, Giovanna Moreda, Manuel Reboiras, Serafín Otero, que está ausente, pero tamén é membro fundador da asociación, Jacobo García e Laureano Villanueva.